Allí tenemos máis de 200 persoas achegáronse a rúa Vallín Clan de Vila García para presenciar o paso do primeiro tren de mercadorías que atravesa a vila. A expectación foi tan alta que moi poucos pudieron resistirse a chegarse a ver o ferrocarril. Fui a un comercio e me dixeron, oye, mira que pasa el tren. Sabía que iba a pasar uno estos días e, oye, moi interesante. A ver, é unha novedade, porque mira a xente que había aquí a mirar. De todas as formas, parece ser que a xente que estaba entusiasmada con sacarlle fotos. Unha nova. Porque fai moitos anos que non pasa o tren por aquí, entón hai que vir a mirálo. Sí, colleume de casualidade e vin como pasaba o tren por o medio da cidade. O paso do convoi era moi esperado na vila, xa que as obras da vía de Ferrazo rematáronse hai máis de 3 anos. É o primeiro tren que estrena a vía, é o primeiro. Non sei os millóns que meteron aí para pasar un tren. Sí, pero como estaba todo parado aí, quedaron hechos las vías e se había hecho un par de pruebas en su día, pero nada máis. Acabo de estar falando con un home que é de aquí nativo e me dixo que leva había, pues, non sei se 10 anos instalada e que o primer tren con tema comercial que pasa. A veciñanza de Vila García espera que agora o tren siga pasando e que sexa beneficioso para o porto. Para o porto é necesario e se é necesario para o porto, pues, hai que achantarse los que se fastidian. Yo non sou conductora, o sea que a mí non me molesta nada, pero a demás gente se protesta, tiene que pensar en un pouco en el pueblo, ¿no? Bueno, eu penso que unha economía para o que ten que pagar transportes e tal, creo que sí, que claro que isto enche un barco. Penso que é unha forma de potenciar o porto e de aproveitar a infraestructura que xa está aí. O importante, o puerto, claro que é importante que teña actividade, se non ten actividade, malo. Pero bueno, ya que se ha seguido, pues que vaya adelante e que dé puestos de trabajo, que é lo que importa. Para a operativa foi necesaria a coordinación da Autoridade Portuaria, a empresa Boluda, que promove a operativa para o tráfico de mercadorías, e Renfe. O tren chegou a vila pasadas as 11:40 da mañá e sairá ás 20 horas. O paso de convoi implicou un curte de tráfico no tramo entre a rotonda do ramal e o depósito de auga do porto.